Ola, como vos vai? Hoxe imos ler o comezo do libro Bala Perdida, de Manuel Rivas. Unha historia dun pirata malo que non ten reparos para usar unha arma letal. Estades listos? Pois comecemos. O Zaratrusta desprazábase como unha implacable apisoadora pola inmensa estrada do mar. No radar, interpostos na ruta, apareceron de repente puntiños palpabrexantes como vagalumes. Na súa ponte de mando, Herr Doctor levou a mandaceiro os prismáticos de raios infravermellos para a visión nocturna. Aqueles dous barquiños, con tremulecentes lanternas vermellas, eran dúas cascas de noz de pescadores. «Estúpidos!», rosmou Herr Doctor. Desde logo, pensou, non ia ser el quen cambiase de rumbo. Se non se apartaban eles, alá eles. O fociño metálico do Zaratrusta mandaríaos ao inferno, do océano, como quen empurra un carriño de bebé por unha escalinata. «Estúpidos pescadores de fanecas!», dixo Herr Doctor, mastigando as palabras. Por instinto, duplicou a velocidade do cargueiro. Fixo soar a sirena. Quería asustalos dunha vez. En realidade, non pretendía buscar problemas naquel punto da costa á altura de Fisterra. O seu obxectivo era chegar totalmente desapercibido ao seu destino, un porto do Mar do Norte. Ata agora, todo sairá á perfección desde que partiran do porto africano de Dakar. Herr Doctor levaba desde 1945 soñando con aquela viaxe. Agora estaba a piques de realizar ese soño. Por iso, Herr Doctor sentíase mozo e forte aos seus 77 anos, como se bebera o elixir da eterna mocidade. Anos e anos oculto, disfrazado en 1000 personaxes, gardando o segredo e preparando o gran golpe. Os barquiños seguían sen apartarse, como se fosen pilotados por cegos e xordos. «Formigas de merda!», Herr Doctor pensou en activar a alarma interna para espertar todos os seus homes. Despois cambiou de idea. Se afundía os pescadores, mellor que non houbese ningunha testemuña. Dúas lumieiras no ceo, unha súbita claridade de verbena no océano. Herr Doctor puido ver abraiado como aqueles barquiños se converteran en lanzadeiras de bengalas que estalaban no ceo como fogos de artificio. Foi entón, só entón, cando Herr Doctor, estupefacto, descubriu que a 2 palmos de estribor do Zaratrusta se debuxaba, como lanzal e sinistro a un tempo, un bergantín xurdido da nada, unha nave fantasma, sen luces nin lanternas, como deixada ao pairo desde había un século. Herr Doctor apertou os prismáticos coa mandaceiro, os dedos como tenaces articuladas, con tal forza que os lentes saltaron como faros dun coche prensado na chatarra. Agora sí activou a alarma para espertar a tripulación e correu ao armario secreto para coller o fusil ametrallador. Queredes saber como segue ou acaba esta historia? Pois teredes que ler o que vos lo lean. Bala Perdida, de Manuel Rivas.